O Coworking de Barro arrincou esta mañá a súa terceira edición. Nesta convocatoria participarán no programa 20 proxectos de emprendemento, seleccionados entre os 32 que se presentaron ao proceso de selección. Me parece que son grandes ideas. Segundo, me parece que responden a novas inquedanzas e demandas da sociedade, que busca novos produtos, que busca novas ideas para respostar a aquilo que se demanda nunha sociedade do século XXI. Ademais, moitos dos proxectos que van a formar parte deste coworking, eu estou segura que se van a convertir en empresas importantes na provincia de Pontevedra. Aprovechéis a cada uno de los mentores que está trabajando con nosotros, que aprovechéis el esfuerzo que vais a desarrollar aquí para que, sin duda, este sea vuestro proyecto de vida. Turismo, moda, gastronomía, fotografía, comunicación, psicoloxía ou actividade física son algúns dos eidos nos que se desenvolven as propostas dos emprendedores desta edición. Os participantes terán acceso a 100 horas de formación nas que combinarán talleres, dinámicas grupais, titorías individualizadas e seguimento dos seus proxectos. Non soamente vai haber mentores de alta nivel, de alta calidade, docentes que vos van a transmitir coñecemento, que os van a transmitir actuacións de éxito, moito coñecemento do que se ven arrastrado de eses proxectos que xa son unha realidade, pero algo moi importante, e é que ides crear tamén redes entre as emprendedoras e os emprendedores. Nas instalacións do coworking situado no polígono de Barromeis, os participantes poderán contar cun posto de traballo, unha zona de descanso networking e unha sala de reunións. Ademais, terán acceso gratuito ao laboratorio de fabricación digital, que dispón de equipamentos como impresoras 3D ou soldadores de electrónica.